No día de hoxe, o Bloque Nacionalista Galego vamos solicitarlle formalmente ao alcalde que convoque o debate sobre o estado da cidade, na certeza de que Vigo necesita moita máis democracia, máis transparencia e máis contraste de ideas. O debate sobre o estado da cidade non é un favor que o alcalde lle poida facer ou non á oposición. É unha obriga democrática e unha oportunidade para fortalecermos a calidade da vida pública. Un espazo para que a cidade se mire ao espello, para avaliarmos o que funciona, o que non e o que compre corrixir. Por iso, resulta incomprensível que Abel Caballero continúe evitando un debate en profundidade sobre a situación real da nosa cidade. Non abonda coa propaganda, cos anuncios ou cos monólogos. Democracia é moito máis que votar cada 4 anos. Democracia exixe diálogo, rendición de contas e vontade de responder ás preguntas que a cidadanía ten sobre os problemas que chega a padecer a nosa cidade. Desde o BNG tendemos a man para que este debate se celebre e se faga con todas as garantías nun formato aberto, plural e, sobre todo, útil para a veciñanza. Por iso, propoñemos que o debate sobre o estado da cidade se celebre un sábado deste mes, en horario de mañá, no Auditorio Municipal para facilitarmos a participación da propia veciñanza como se fai coas sesións constitutivas de cada nova corporación. Un debate con tempos equitativos, pero tamén con 2 quendas de intervención que permitan réplicas de todos os grupos. Queremos un debate de verdade, non apenas unha sucesión de monólogos. Queremos que haxa contraste e diálogo para que as viguesas e os vigueses poidan coñecer de verdade as diferentes maneiras de comprender Vigo e de darmos resposta ás necesidades da veciñanza. Queremos falar do Vigo real, do que realmente lle preocupa ás viguesas e os vigueses, do pésimo transporte público, do gravísimo problema do acceso social á vivenda, do colapso dos servizos sociais, da insuficiencia de efectivos no servizo de bombeiros, da ausencia de políticas de emprego e frente á crise produtiva que sigue a avanzar, do desmantelamento das políticas para a mocidade, da desertización cultural que seguimos a padecer, do permanente arboricidio, do estado lamentável das instalacións deportivas, da falla de participación cidadá ou do inaceptável e continuado abandono que padecen o conxunto dos barrios e parroquias de Vigo. Das oportunidades que estamos a perder pola falla de planificación e de ambición, pola falla dun goberno que de verdade goberne. A cidade merece algo máis que un relato oficial sen réplica. Merece un debate serio sobre o seu presente e, sobre todo, sobre o seu futuro. O alcalde ten que abandonar a súa reclusión cobarde, encastelado en declaracións enlatadas, sen posibilidade de preguntas dos xornalistas ou en actos de pura propaganda. A democracia municipal non pode reducirse a un monólogo. As principais cidades galegas veñen celebrando con absoluta normalidade debates anuais ou periódicos sobre o estado dos seus municipios. Vigo non pode seguir a ser unha excepción permanente. A maior cidade de Galiza merece un espazo de rendición de contas, de contraste de propostas e de debate democrático á altura da súa importancia. Resulta difícil de entender que mentres noutras cidades os alcaldes e as alcaldesas de diferente signo político comparecen para debater coa oposición sobre a situación dos seus concellos, en Vigo, Abel Caballero continúa até o momento resistíndose a un exercicio elemental de transparencia democrática. Porque por riba da comodidade do goberno municipal e do seu absolutismo antidemocrático ten que estar o dereito das viguesas e dos vigueses a coñecer, a avaliar e a participar na discusión dos grandes asuntos que afectan o futuro da cidade. A cidadanía ten dereito a poder facer un balance dun mandato perdido e, sobre todo, a contrastar as propostas e alternativas, os diferentes proxectos de cidade. Non sabemos se o alcalde terá a coraxe ou a valentía para defender a súa xestión. Pero o BNG sí que temos a determinación, os argumentos e, sobre todo, as propostas para defender que hai unha alternativa en positivo para darlle á nosa cidade o impulso que necesita, sacudindo a inercia do máis do mesmo para construirmos entre todas e para todos o novo Vigo que queremos e merecemos.